Na primeira futgal, o Unión impuxo a súa lei no derbi co Valiño. O Abanqueiro perdeu pola mínima ante o Flavia e a Esteirana igualou forzas co Bastavales. Fin da primeira volta da primeira futgal, logo da disputa da 17ª xornada da competición. No grupo 5, os equipos da comarca non obtiveron resultados positivos, aínda que só o Valiño arranca a segunda volta en postos de descenso. O Municipal de Vilas abriu as súas portas o domingo para albergar o derbi da xornada protagonizado polo Unión e o Valiño, dous equipos que chegaban con dinámicas opostas ao enfrontamento. Os rianxeiros terceiros e os de Cabo de Cruz antepenúltimos amosaron sobre o verde unha boa versión. Os locais adiantáronse no marcador na primeira metade, aínda que lles custou abrir a lata. Foi no 39 cando Cristian Vicente rompeu o 0-0 inicial, co tanto que daba vantaxe a Unión. E houbo que agardar a segunda parte para ver máis tantos. Os rianxeiros non perdoaron dende o punto de penalti que converteu Ismael Cerqueira no 2-0 no minuto 54. O Valiño acurtou distancias no 82 co tanto de Alejandro Piñeiro, pero os dasados responderon no 90 para pagar calquera intento de empate co 3-1, obra de Iker Martínez. E no engadido, no 94, Xavier Collazo puxo o definitivo 4-1. 3 puntos que manteñen a Unión no terceiro lugar do grupo 5 e derrota que deixa o Valiño ante penúltimo e a un punto da salvación. E o Abanqueiro segue as portas do descenso logo de caer pola mínima no seu duelo co Flavia. O encontro comezou mal para os locais que estaban por detrás no marcador dende o minuto 2. Sen embargo, reaccionaron prácticamente enseguida para igualar de novo o marcador no minuto 4 despois do tanto de Óscar Alcalde. Na primeira metade a igualdade non se rompeu e houbo que agardar o segundo tempo para que se desequilibrara a balanza. E foi en favor do Flavia, que non perdoou e no 84 púxose de novo por diante, 1-2 que xa non se volvería a mover. Derrota pola mínima do Banqueiro, que 14º e ten 3 puntos de máis seco descenso. Mentres que no grupo 2 a Esteirana pechou a primeira volta e arrancou o 2026 puntuando, e iso que o duelo non comezou ben para os muradáns. O Bastavales aproveitou un erro visitante para poñerse por diante co tanto en propia de Kevin Rial, que subiu o marcador no minuto 3 e, seguindo a botónica inicial, ampliaron o seu colchón no minuto 7 co 2-0. A Esteirana comezou a xerar perigo e no 22 Oliver Fernández reduciu diferenzas. O descanso sentou mellor aos visitantes, que foron a polo empate e o conseguiron os 3 minutos da continuación do partido grazas ao gol de Anxo Camaño. 2-2 que mandarían o electrónico ata o asubío final. Un punto que suma a Esteirana ante un rival directo pola permanencia e que o deixa último na clasificación a 10 puntos da zona tranquila.